Este ten moitos anos, de Dios, non? Que é de corriente da outra, non? Cena colectivos marginados. La iniciativa ha partido de un jugador, Fabio Celestini, con el que creo que Chema Barcelona ya ha tenido oportunidad esta mañana de intercambiar algunos frases. Pues sí. Compras unha toda escangallada e o que tes é estar deseando vela arreglada, a ver como funciona. Pola funcionar despois xa non te acordo máis, non? Pero para poñerla que traballe ese dá gusto arregladas, Esta que é máquina de coser é unha cousa rarísima que non ten engrane ningún. Non ves? Estes son os ingleses que ten solo levas, non ten engranes para as luces da bicicleta antigua. Aquí levaban carbón e despois se iban a desmarillar adiante, non? Ibas alumbrando por aí, como agora co dinamo. Esta trouxera unha vez cando comprara, era para facelas, para facer os duplicados das cintas e iso. Leva o brazo, non sabes? Pero esta funciona, non é? Teño certo aprecio. Esta conseguina, costou moito traballo conseguila porque se faltábame esta peciña e resulta que a tiña eu tiña moitas ganas porque é unha máquina moi boa para aquel entonces era unha máquina. Isto é un gravador da man. Gravador de voz, pero manual. Esta é unha peza única tamén. Así, detalles destes así, cousas raras que ves, non sabes, estabalas pillando. Non sei, agora sí que é complicado porque o porvenir non se pode, non sei. Se cadra non pasa nada, igual o leva, non? Teño unha rapaza que lle gusta moito, gustalle moito as cousas antiguas tamén. A ver esta, se lle dá por conservar, por se